fose, pero que de historia pues, tiña moi pouca idea, basándose na cousa de que moitas veces a xente ao falar falaba do río de Triacastela, o río de Samos e o río de Sarria. Sacou un artículo no Progreso dicindo un río con 3 nombres. Entonces propoñendo algo que nunca se fixo, que é máis ou menos que darlle a un río o nome dunha montaña. É dicir, teóricamente chegaron á conclusión de que o río nacía no Iribio, que é mentira, porque o río Sarria formase con 3 tipos de fontes diferentes, as que nacen na Albela, as que nacen no Monte da Meda e as que nacen no Monte do Iribio, que é como hai que dicir, non o Iribio, sino o Iribio sería o nome correcto. Entón, empezaron a querer cambiar o nome. O Concello de Sarria, por exemplo, adoptou un acordo dicindo que non se prestaba a eso, con unha teoría falsa, que a teoría de que a vila que lle dera o nome ao río, cando non, é ao revés, foi o río que lle deu o nome á vila. Entón empezaron a controlar desde o Progreso, porque había un señor que despois tamén acabou sendo delegado de turismo, que censuraba cada vez que desde Sarria se mandaba río Sarria, escribía en río, e tuvimos que empezar unha batalla que nos levou como 40 anos, hasta que demos conseguido que se repuxesen os letreiros con o nome do río Sarria. Que quero dicir o río Sarria? Porque o río Sarria, cando dicimos río Sarria, estamos dicindo río, porque sar, a raíz sar, quero dicir río. É unha raíz antiquísima, de antes do latín. O río Sar en Santiago, o Sarela, o Sar en Alemania, non quero dicir eso. Entonces, que sucede? Que esta terra de Sarria recibe o nome do río, recibiu a vila, parroquias, sempre foi Sarria. O que pasa que houve que facer unha loita, pois, claro, cando nunha parroquia se empeza a falar mal dunha persona, dicen que rouba años aos veciños, hasta que demostra que non rouba, pois, leva tempo. E aquí era un roubo puro, simplemente. É dicir, a denominación Oribio, é dicir, que iso é, como dicimos, unha suplantación, unha estafa, un timo, o que queiramos. Río Sarria. Ora, poderíanos falar das principales fontes do río Sarria? Bueno, son varias. É dicir, que digamos que Triacastela é como unha cunca, un sitio moi cerradiño, entón está pechado pola Serra do Iribio, por un lado, os montes da Albela, que separan con relación á caída do Navia, que sería a zona de Guilfrey, e logo o Monte da Meda, que antigamente se chamaba Monteseiro, entón ten varios regueiros, 3 importantes, é dicir que 2 deles baixan hacia a zona de Santalla de Alfoz, a zona do Rego de Santalla, e logo outro regueiro que baixa desde a zona do Iribio, a zona das Pasantes, e logo para a vila de Triacastela, e un pouco para baixo de Triacastela, e prácticamente na ponte de Triacastela, xúntanse e a partir de aí xa forman o que agora conocemos como río Sarria. Cales son os lugares máis significativos polo que pasa o río Sarria? Bueno, unha cousa curiosa que hai que dicir con relación ao río Sarria que é un río de integración comarcal, porque, vamos a ver, Triacastela, capital, está na cabeceira do río Sarria. Samos, capital dun concello, está no río Sarria. Sarria, está no río Sarria. E a Pobra de Sanxiao, que é capital de Láncara, tamén, é dicir que non debe haber cidades en toda España un río tan integrador comarcal, é dicir que digamos que de 7 concellos, 4 teñen a capitalidade no río, é importante. Poderíamos dicir, na primeira parte da Idade Media, o lugar máis importante era Samos. Samos, que na documentación da Idade Media sempre aparecen ubicando, daquela non había planos, non había guías, como se identificaban os lugares, dicindo sempre, está en tal río e cerca de tal monte, porque os ríos do monte non cambiaban de sitio. Entonces, toda a documentación de Samos aparece sempre dicindo o mosteiro de Samos, na beira do río da Sarria, o río hasta o século XVIII era femenino,
non se dicía río Sarria, senón río da Sarria, Ripa Sarria, e logo xa a partir de 1200 a Vila Nova de Sarria, que toma o nome do río, e logo xa tamén augas abaixo a Pobra de San Xiao, que primeiro foi capitalidade dunha xurisdicción, depois máis adiante dun concello, do ano 50 e tantos pasou outra vez a ser capital do concello de Tráncara. Podería falar da principal riqueza do río que se non altera actualmente tivo noutros tempos? Ben, vamos ver, o río, a primeira función que tuvo foi a de regadío dos prados. Digamos, esa sería a mayor, pero tamén tuvo outras moi importantes, por exemplo, mover muiños. Hai un montón de muiños ao longo do río. Estes muiños empezan na Idade Media, eran as industrias da época, estaban tanto na mal da igrexa, do mosteiro de Samos, como dos condes. Por exemplo, facían aí un muiño que se chama Muiño do Conde porque era dun conde. E ese conde cobraba unha maquía por moer. Pero houve outras actividades relacionadas tamén co muiño, como pode ser aproveitalo para batán. É dicir, que era un batán? Un batán era un artiluxo que mazaba alá. Entón, tundían as mantas, a roupa, tecíase, e despois, para que se fixese forte, había que batanala. Se chamaba un batán. Tamén se utilizaron para mover serras da madeira. Por exemplo, aquí se conocedes polas aceas fúchicas algún día, na acea de Riba, que a acea pertencía aos frades daqui de Sarria, arrendabanllo a alguén, que pagaban tanto por ano, e ele ali aproveitaba para moer, para batanar e para serrar, esa por exemplo. E logo, a partir do 1915, varios destes muiños aproveitáronse tamén para a produción eléctrica. Por exemplo, o muiño do Toleiro, aí onde están acampados estes días protestando, pois, porque se quere cambiar ese entorno, aí en 1915 había unha das dúas fábricas de electricidade que había en Sarria, que era a eléctrica do Toleiro. Logo, en Triacastela, houve unha fábrica da luz tamén no río Sarria. En Samos, a eléctrica de Valdés, que ainda hai 15 ou 20 anos ainda distribuía a electricidade. Os frades de Samos, en Vila de Tres, teñen hoxe funcionando todavía unha central hidroeléctrica. E logo, en Céltigos, entre Céltigos e Oleiros, había tamén a eléctrica da Reza. É dicir, hoxe desa solamente está funcionando unha. E logo, xa digo, o regadío sería a función que cumpliu máis importante, porque, sobre todo a partir do século XVIII, incrementouse moito a ganadería facendo prados novos. Prados novos, presas de derivación. Incluso houve un proxecto en 1820 que querían facer un regadío grande en todo o val, pero non se deu conseguido. E en 1960 trataron outra vez volver a facer, pero non foi adiante. É dicir, que pudera haber sido un motor de desarrollo moi grande. Poderíanos falar dos principais afluentes do río Sarria onde desemboca? Sí. Bueno, vamos a ver. O río Sarria, como afluente máis importante, tería o que agora se está chamando Río Celeiro. Pero, se co río Sarria houve este intento no que decíamos antes de poñerlle un tal, o río Celeiro, que chamamos agora aquí en Sarria na Idade Media, chamábase Río Barbadelo. O río Barbadelo nace en Santa Icía, que é lá por Loureiro de Froián, e, curiosamente, na parte alta ainda conserva hoxe o nome. Resulta que agora a parroquia de Barbadelo, que antes non se chamaba parroquia de Barbadelo, ten o nome, colleu o nome do río, pero en Barbadelo río xa non se chaman Río Barbadelo. Sin embargo, na zona de San Pedro de Froián, Santo Estevo do Mato e arriba sigue o río Barbadelo, o nome da Idade Media, na cabeceira. Pois para baixo foi no perdendo. Entón, en algúns momentos, podían chamar, se pasaba pola Rañá, o río da Rañoá, o río de Piñeira, e como tamén pasaba aquí por Sarria, por unha ponte que é a ponte do Mazadoiro, que está ali na estación, unha ponte de pedra, pois tamén chamaban río do Mazadoiro, e finalmente acabaron chamando río Celeiro,
pois porque había tamén un lugar de Maside que había un muiño que desapareceu. Entón, agora, en algunha documentación oficial, chamanlle río Macedoiro. En outra aparece río Celeiro. En Sarria chamámoslle tamén río Pequeno, río da Estación, río das Insuas, e incluso río das Vacas, porque había un sitio onde levaban as vacas a beber. Isto é un fenómeno que vos quero dicir con relación a Galicia, que en Galicia, normalmente os ríos teñen un nome colectivo, pero depois, en general, todo o mundo, pois, se vive en Barán e hai o río, pois non lle chama, fun ao río de Barán. Incluso o Miño pasa igual, é dicir, onde estuveste de Sota, non, fomos ao río de Porto Marín, anca en Miño. E aquí pasou eso. Ese sería, digamos, o máis importante. Logo, o segundo en importancia en caudal sería o rego de Ferreiros. O rego de Ferreiros, que recolle augas que baixan desde a zona máis ou menos de Galegos, toda a zona desa caída norte do Monte da Meda, e outra parte que baixa tamén da Meda, pero da parte occidental, que se reunían máis ou menos pois a altura de Ferreiros e por Corbelle vai a desembocar. Aí tamén houve agora últimamente un cambio de nome curioso, é dicir, que resulta que últimamente falábamos do río de Corbelle ao pasar por Corbelle, e agora cando pasan por Corbelle pon río Proveiros. Por que? Pois porque a parte alta dese río, o trozo máis pequeno, chamaban o rego de Proveiros. Agora os de Obras Públicas deron no mapa e dixeron, ala, Proveiros de arriba a baixo. Bueno, só hai que cambiar a maneira de denominación. Logo, depois, o resto xa son regos pequenos. O máis importante sería o que chaman de Crecente, que é máis ou menos na zona de Santa María de Vilar, que recolle desde o páramo para baixo. E logo xa son todos regos moi pequeninos, de pouco recorrido. O río ten 57 km, tampouco é un río moi grande, e os afluentes, pois, xa digo, todos os tres, os restos son regos, a veces incluso de kilómetro e medio nada máis, ainda que o mellor son de agua constante. Que opinión lle merece a polémica actual sobre se debemos ou non debemos encanar o río Sar? Vamos a ver, eu diríache unha cousa, e é que un río é un elemento vivo. Un río ten un cauce que nace de auga, nace da capacidade que ten de coller a auga en circunstancias normales. Non é nin máis grande nin máis pequeno, según como señan as circunstancias do terreno. En concreto, tal como está concebido, na miña opinión, é moito máis, pero quero dicir que realmente encanar un río é matar un río, é matar algo vivo, porque é un sistema. Eu podo che dicir, por exemplo, no treito que están agora tratando de encanalo, que era un elemento moi vivo. Ademais de ver unhas troitas que víamos aí, ademais de ver de vez en cando unha garza que villa a comer as troitas, ademais de ver unha lontra que non se privaba en plena festa, un ano estábamos tirando fogos artificiais, e pegounos unha exhibición unha lontra, que é unha prova de que estamos ante un río vivo, con uns ameneiros, con algo... Cantas vilas poden presumir de ter dentro de las mismas o río tal, máis con certas agresións? Por suposto, o encanamento que se fixo polo lado do malecón non foi moi afortunado, pero aí está, hai que tragalo. Pero o que non parece é enfaixar algo que é natural. Eu fui un testigo hai moitos anos, quizás no ano 78, por aí sería, dun intento da Confederación Hidrográfica de que xa querían facer isto. E leváronnos ao Chanto, empezaron a señalar por aquí unha escollera con pedras, por aquí desanchamos un pouco, metemos de cemento e non sei que, non sei quanto. E o alcalde da época dixelles, non, mentras o señor alcalde non, isto é vivo, pero además estas son as palabras, o río é un elemento vivo, deixade que vaya, unha vez vai para a esquerda, outra vez vai para a dereita. Eu recordo o río, en 50 anos que vivo en Sarria, pois ás veces vai para a esquerda enchendo, e ás veces vai para a dereita, e ás veces leva da esquerda parte da finca do veciño, e outras veces do outro lado. Por que? Porque é vivo. Un canamo perde toda
toda a esencia. É dicir, eso xa sin entrar en cousas xa, digamos, que parecen carentes de toda ética. Pensade que eu, por exemplo, non son tan maior, recordo no que agora vos chamades a Ponte do Limar, ou así que eso era chamabas a Ponte de Ferro. Pois na miña vida, se agora tiran, supoño que tirarán para facer outra, na miña vida recordo a Ponte de Ferro que se fixo en 1890. En 1968-69 tirárona para facerlle unha ampliación, unha ponte nova. Nos 80 volveron a tirar outra vez para facer outra nova. E agora, no 2000 tal, outra máis. É dicir, parecevos que somos un país tan rico como para que na vida dunha persona no mesmo sitio se fagan pontes, 4 pontes, cando a ponte de Alcántara, por exemplo, fixeron a romanos para que pasasen carros, é máis alta co edificio da Telefónica de Madrid, que leva 2000 anos en pé. Somos tan ricos como para eso, pero é que non é eso, é que además queren tirar a ponte do Toledo, queren incidir aquí na ponte de aquí arriba, onde está outra de Castelao, é dicir, 3.500 millones de personas. Ou 3.000, non, 3.500, ou xa pensou en pesetas as veces. Parece un auténtico despilfarro. Había outras actuacións de menos agresión e que podían ser, se conocesen como funciona o río, que non o conocen, son técnicos que fan estudios teóricos, pero que non é. Por que non deixan tirar as árboles secas na beira do río? En cambio, deixan construir unha ponte que me parece moi necesario. Bueno, pois, esa é a pregunta que nos facemos todos. Vamos a ver, todos conocemos como está en o río, sabemos que hai unhas árboles, os amigueiros, por exemplo, que teñen unha vida que normalmente, os que eran donos dos prados, e todo eso sabían cando xa lle chegara a vida toda ese árbol. Normalmente non se dedicaban por sistema, eu sempre coñecín o treito por aquí, iban desaparecendo, cando tocaba desaparecer, racional, sostido, é dicir, porque o home de campo sabe de árboles, sabe cando ese árbol xa non vai ser máis, é dicir, peor é que apodreza, que caia, e tal, que agora estáse dando esa situación, é dicir, un quere tirar un amieiro, e pouco menos que é un delincuente, e machácano, e peticións, e todo tal. Sin embargo, un árbore desas cae no río, e esa mesma persona que non lle deixaron tirar cando xa estaba en vida, vai a solicitar, viste que non lle fan caso, e aí está, e iso sí que despois fai o dano, porque claro, encora a auga, o entullo que ven polo río abaixo, pois vai quedando por aí. Pero son cousas, hai outras cousas tan malas como eso, que é a actuación a veces de patrimonio, por exemplo, que están moi preocupados por conservar todo, porque pasades por aí todos os días, non sei se vostedes fixaron, que hasta non hai moito tempo, que asfaltaron a saída do centro de saúde, non sei se os recordades, que estaba de terra moito tempo, durante 3 anos. Por qué? Porque decía que como estaba perto do Camiño de Santiago, eso de botar alquitrán era malo, que non podían botar alquitrán. Claro, resulta que hoxe nunha vila temos alquitranado, temos asfaltado, non vamos poñelo de toxos como estaba antigamente. Bueno, para eso, durante 3 anos, non deron autorización. Pero agora, para coller na Ponte Ribeira, en pleno Camiño de Santiago, que ten un ancho definido, que desde a Edade Media, o arco central, que o arco está caído, pero os peares están igual, agora hai 4 metros e medio, vai meterse hacia o lado onde está a estatua desa que hai no Rua do Peregrino, pois por aí, non se sabe para qué, dicen que para que pase millor o río, pois que hai que tirar o peares e facer a cousa máis ancha. Digamos, emplear o dinheiro. É necesario ter que tirar a barandilla, que é unha escultura feita por un escultor daqui, e que é unha barandilla en homenaxe aos peregrinos. Vamos a falar... E poñer unha de vidrio. Vamos falar do malecón. Vamos a ver, o malecón, cando era pequeno, non había
realmente ese espacio non había. A altura da Ponte Ribeira houve en tempos unha baixada hacia o río que era onde viñan as mulleres da vila a lavar. Alá polo 1910 ou 15 fixeron un pendello moi grande con un lavadoiro daqueles metálico e moi coberto, acabaron tirando. Logo, hacia baixo, pois era un carreiro pegado ao río que utilizaban prácticamente os pescadores. E logo, dentro da Ponte do Muiño para baixo, había un camiño que estaba máis ou menos á altura do río e pasaba por un arco que agora está tapado, que saliría, pois, donde empeza ahora o malecón en Calvo Sotelo, aí había un arco, unha escalera para subir arriba. Ben, de pronto, pois, os señores compraron unha finca na zona onde están agora os bares, máis ou menos, e, bueno, era unha época na que os concellos non facían nada, deixaban facer o que fose, parcelaron, venderon, empezáronse a facer ali, pois, casas. Houve un señor que tuvo a idea de poñer ali unha cervecería, e que lo tuvo, así, íbamos todos a tomar cerveza ali, e foi dando movimiento a cousa. Entón, pois, xa se pensou, home, está urbanizado, e hai que seguir para lá. Isto veuse empezando a facerse o ano 73, 74, a cachiños, e, bueno, no primeiro goberno da democracia quedou feito, e logo máis adiante tratouse viuse que aquilo era interesante, incluso peatonalizarlo, porque en Sarria non había ninguna zona peatonal, houve moita controversia, os que tiñan pisos ali, pois primeiro oponíanse, agora están, supoño que máis que contentos. Entonces, había un artista sarriá que se chamaba Xosé Díaz Fuentes. Xosé Díaz Fuentes fixera unha actuación, se algún día vades a Pontedeume, nas rúas centrais, fixera unha actuación de embelecemento da vila, pois con figuras, con esculturas, con traballo. Tamén é obra del, por exemplo, a veces por estas cousas o mío non me las contan, a rúa que mal lle chaman José Antonio aquí hoxe en Sarria, veres que ten un botafumeiro, uns peregrinos feitos con... Sabedes cal é o José Antonio, que vai de San Lázaro ao cruce da estación, que nas aceras ten figuras feitas con pedriñas pequenas. Sabedes cal é, non? Bueno, esa é obra tamén de Díaz Fuentes. Entón, fixo para aquí un proxecto. Entre eles, esa barandilla, que é creación artística, é dicir, que iso é unha obra artística. E ao mesmo tempo fixo o diseño do chao. O que pasa é que, como non había cartos, traicionaronlle o proxecto, que estaba moi cabreado. É dicir, falaba todos os anos con ele, tiña un cabreo co Concello, porque un artista concibe unha obra para ser como é. É dicir, non para que de ponto donde, pois, ao mellor tiña que ser mosaico, lle metan 4 ladrillos como fixeron ao principio. Entonces, saliu así como saiu, plantáronse aqueles árboles e tal. E aí volvemos ao contrasentido que decía antes. Que vos parece que unha rúa que máis ou menos empeza a facer pois, no 73, 74, hasta ahora, haxa o proxecto primeiro en terra, o segundo con a urbanización en Chapapote, o terceiro o de envelhecemento de Díaz Fuentes, o cuarto de sustitución de algúns elementos que se romperan e darle outro colorido, e agora quinta. 5 veces invertindo aí. E agora, para estropear, porque vamos a ver, realmente unha cousa que se concibe, unha obra é como a fachada do Obradoiro, para onde se concebiu, para estar ali ou para poñer ya a Catedral de Lugo. É dicir, vamos a poñer que en Lugo que fósemos tan ricos, que nos pudésemos permitir luxos e mercaches. Queremos ter unha catedral mellor que Santiago, vamos a comprar os de Santiago e traer o Obradoiro para Lugo. É un contrasentido, porque as obras conducibles e as obras artísticas, para un sitio como un cruceiro, se está instalado nun cruce de camiños, non hai que quitarlo ali para o campo da festa, porque para onde se fixo foi para o cruce de camiños. Isto é, en esencia, eso. Además, como se quere sustituir? Pois querese sustituir por unha cousa dun metro todo ao largo en metacrilato, que a teoría de que cando suba ao río, polo menos que haxa un metro máis de garantía para que a auga non entre no local. Cando, na experiencia que temos, nunca, excepto unha vez que saliron 2 dedos na presa por non estar ben a presa, nunca entrou
dicir que esta zona non é a zona de inundación. Digamos que hai 3 puntos de que nos poden poñer de exemplo. É que entrou a auga no baixo do hotel, sí, señor, porque puxeron a entrada para o garaxe, por onde non debían poñela, tiñera que poñer por detrás, no sentido das augas. No hotel entrou porque viña un dedo de auga. Hai un local que pon refoxo, tamén aí na entrada, que o garaxe puxeronlle unha baixada profunda, claro, ali chegou ao tope, tamén, pero entrando dedo a dedo, prácticamente. E no Don Pepe tamén entra, pero Don Pepe, vamos a ver, se eu teño un sótano ao lado dun río, só pasaba que se fose un oasis no deserto, só tuvese auga metida nas botellas, vale? É normal que entre, é como no Hotel Roma, vamos a ver, no Hotel Roma tamén entra auga, a veces, non sei, pero cando o hotel era o Hotel Roma primitivo, para que estaba aquilo? Era o lugar onde guardaban os cabalos a Guardia Civil. Era un cortello. Se convertimos un cortello nun restaurante, se convertimos un muiño que hai en Lugo, no Miño, non sei se tenes pasado por que hai un muiño ali no Miño, que é un restaurante moi lujoso, só faltaba que o señor lle fose un puñer ahora a muralla de Lugo e puñer un muiño no medio e o río que pasase pola beira da muralla. Sabe que ten que facer? Cubrir un seguro, é ter a sorte de que o seguro lle pague e que encontre compañía para o ano seguinte. Non máis. Eso son posturas que realmente, vamos a ver, o mismo pasa co arreglo da ponte do Pontón, vale, máis que ponte do Muiño, que las pontiñas que hai que tal. Bueno, con mellor ou peor acerto, eso recuperouse, encargouse a un arquitecto de Sarria que ten moitas partes acondicionadas en Sarria, fixo o proxecto da Rúa Mellor, fixo o proxecto da Plaza do Convento, bueno, diferentes obras, encargaronlle esa tamén. Poi, que é un artista sarriao, pois o Concello encargoulle unha escultura que había ali, que era como unha parella bailando ou algo así, e agora, precisamente porque son de Sarria, collemos e dicimos, no, o arquitecto é un bobo, o artista é tonto, e agora vamos a facer, como ahora están de moda, tipo Calatrava, vamos meter aquí un gran tubo de cemento dun lado a outro para unha cousa peatonal, que xa estaba, que seguía ca tipoloxía de cando era un paso para entrar a un muiño. Se realmente para ir ao muiño, pois, a pé, o máis que levaba era que podía ir un camolaxe aí, levar un fol ao lombo, moía e volvía a salir. Non era para pasar carros ni nada, se iban carros iban polo río. Pasaban polo río, que non pasaban por arriba. Deixouse unha ponte peatonal que cumpre unha función importante, por exemplo, para acceso para o centro de saúde, e agora quero facer, pois, unha cousa de diseño que terá mellor por sistema cando non hai moito, a segunda ampliación valeu 25 millóns de pesetas. Se votamos outros 5 millóns de rato, 30 millóns de pesetas, que, bueno, as pontes normalmente debense pensar para 500 anos. Como mínimo, digo eu, non somos un país como para estar pagando pontes cada pouco. Isto é así. Quería preguntar que, bueno, 7 millóns de euros postos para a suposta... Parece ser que ahora que hai que ignorar, verdad? Vamos a ver, vamos a decir unha cosa, eu o proxecto non o estudiei demasiado por non cabrearme, porque hai cousas que me cabrean moito. Entonces, pero o outro día alguén me comentou que parece que deberon facer unha rebaixa, claro, se as obras sacan un orzamento grande e despois hai, bueno, unha técnica que hai moitas veces, que baixan e despois xa haberán obras complementarias, é dicir que, pois se non está disposto no sistema de obras públicas sacan unha obra en 10 millóns. Entonces hai un que para collela rebaixa, e dice, eu fago por 8. E dice, sí, claro, por feira por outro, por aforramos. Pero despois caban e dicen, pero o fixera do seu dibuixo nada máis hasta aquí e agora hai que fundir hasta aquí abaixo porque se non está... E despois salen 3,5 por encima, co cal, en vez de salir nos 8 que tal, acaban 12. Entonces aquí parece ser, tampouco aseguro, que podemos andar ao mellor entre os 3,5 e os 3,7, dicen, pero o coste final xa se verá. Bueno, pois unha parte dese diñeiro dixeron que iba a ser para a ampliación do río, para que non houbera inundacións en... En Riosol... Sí, por aí. Entón, a miña pregunta é, se amplían agora o río e logo hai un estreitamento, a presión do río que faría era que as inundacións serían maiores.
desde hai moitos anos, vimos de repetindo a cantos técnicos vienen por aí, que o río, en Sarria, donde fai dano e se bota, aquí arriba, en Ribela, porque hai dúas curvas moi profundas, unha no campo de fútbol e outra un pouco máis abaixo, que chamamos a de Pacios, en frente de onde hai ahora uns campos aí, bueno, nesta rúa de Castelao, que aí é tan de que se vai o río aí, que eu teño documentado de 1568, que aí había unha illa, fixes unha ínsula, porque entre Ribela que quere decir? Ribela quere decir Ribeira Baixa, e do lado de Pacios había unha riba alta, que era a de Pacios. Entonces o río, en algunha enchenta grande, cortou por aí, e hasta o século XVIII, finais, aí hai uns prados que les chaman o Prado do Lago, porque o río estaba en dous lados. Entonces, que fixeron? Polo este lado da cá, cerraron de arriba, cerraron de abaixo, e pouco a pouco foron enchendo de terra, hasta que volveu a... Bueno, hai unha actuación aí que non sería demasiado cara, nin perxudicaría a ninguén, porque o terreo prácticamente é municipal, o do campo de fútbol de abaixo, unha rectificación que pudese facer aí. Quizás, ao mellor, na Ponte Castelao, pois igual non estaría de máis poñerlle un ollo máis para supoño que o farán agora, para cando hai un pouco de enchenta, pero é que de aí hasta Río Sol nunca houbo, xa digo, excepto esos tres casos puntuais que vos decía, nunca houve eso de decir que tal, porque a veces, no, que cando chegue que se vai xuntar os dous ríos, anda que para xuntarse os dous ríos hoxe xa teria que vir, sobre todo se lle poñen ese paramento do metro de alto, imaginade canta auga teria que vir, porque daqui á estación en kilómetro e pico, un metro de altura de auga. Vamos a ver, aquí sabe hoxe hai garaxes que se inundan, pero porque entran dous dedos de auga, ou porque, como están feitos nunha capa freática que vai co río, moitas delas non as fixeron ben, non lle funcionan de pronto as bombas, e a auga non é que veña do río, a auga ven do Suchán. Entonces, xa digo, aí sería outro punto onde hai que actuar, é a altura do Río Sol. Efectivamente, en Río Sol, que antes chamabanlle unha zona munchá, chamabanlle o Porto da Veiga, porque era un sitio por onde se podía pasar a pé cando non había moita auga, é dicir, que a xente atallaba por aí, incluso, sobre todo, porque para pasar polas pontes había que pagar. Entón, claro, se tú viñas con un carro para entrar en Sarria e ibas pasar pola Ponte Ribeira, se che cobraban, collías ibas un pouco máis abaixo, cruzabas polo río por un carril e salías igual. Entón, aí hai un punto que sempre foi moi peligroso, se conocedes para baixo do que lle chamamos agora Campo do Río, que realmente se chamaban o Areal, porque era unha zona de expansión do río. Incluso temos documentado que a altura do que é o tanatorio había como unha especie de canaliño que, para evacuar a auga cando había un pouco de crecida, incluso que é o Campo do Río, en 1800 e pico, eran tres illotes pequenos. Bueno, eso encheuse, pero tampouco, ao mellor con baixar un pouco arrasante tamén cumplía, porque, bueno, os coches, se nos cae borriada, quitas do sitio, pero aí xa podía ser unha zona de expansión do río bastante ben. Pero onde ten o problema é un chalé que hai un pouco máis abaixo, que o muro fixeron o rente mesmo o río, tanto é así que os pescadores, para poder pasar máis hacia abaixo, teñen que subir un escairo, pasar polo muro e volver baixar para outro lado. Entón, deixando aí un ensanche desa zona e deixando, por suposto, sin edificar, a ver se dunha vez non queremos ter todos a casa metida no río, con deixar hasta a zona da Pontevella, unha rúa que hai agora que chaman a Rúa do Caneiro, bueno, pois con deixar hasta aí, eso tamén como zona de ampliación, logo facer o que chaman motas, que serían zonas de impedir que avance, que volva a auga hacia o río, porque moitas veces é o que decimos, o que se estende non é moito. Hai que ter en conta tamén unha cousa, e é que os ríos, por proceso de erosión, van subindo, e as terras, ás veces, estás non con moita rasante, non ao longo de todo o ano, pero moitas veces está máis alto o río que as terras. Isto pasou aquí, por exemplo, na zona do colexio público. No colexio público, cando se fixo o colexio público, os técnicos dixeronlles:
tedes que encher isto sobre o camiño, botádelle polo menos de 2 a 3 metros de alzamento de nivel. Non, que va. E que pasaba despois no Colexio Freire de Granada? Que cando era de inverno, subía o nivel do río, eles tiñan para botar as augas sucias, non chegaban ao alcantarillado porque a rúa estaba máis alta. Entón tiñan que estar bombeando. Cando viña o río subindo, entonces o río, pero por abaixo, quer dizer, non pola terra, sino subterránea, a auga do río, que se estende por debaixo, facía que nos servicios da planta baixa salise o río por ali. Entonces tuveron que facer un sistema moi compacto de recollida das augas sucias, que non entrase a auga do río para elas. Porque primeiro fixeron como un depósito con 4 bloques de cemento e así lles pasaba. Cando se fixeron este instituto e este outro, xa se tuvo un pouco máis en conta. Durante un ano estuvose traendo toda a terra de obras para aquí e non hai tanto problema. De todas maneiras, depois fixeron a rúa con posterioridade e claro, aquí si está, por exemplo, cada última vez entrou a auga aquí no patio do lado da lá, supoño que por aí tamén. Pero por qué? Porque aquí facemos todo ao revés. Unha urbanización, primeiro hai que facer as rúas e as prazas, e despois as casas. Entón aquí fixeron ao revés, e a rúa está máis alta, non moito, pero con que veñen a teoría dos dedos, con que veñen dos dedos de auga, a auga buscónica. E aquí encharca máis, pois por iso que decíamos, porque o nivel non está, digamos, a unha cota con relación ao río máis alta, senón prácticamente ou moi ao rente ou máis para baixo, máis afundado.